Cando estuvemos en plena pandemia, o Sergas e a Consellería de Sanidade utilizou sistemáticamente, precisamente, a excusa ou o argumento da pandemia para decirnos que era imposible atender a sanidade pública de outro xeito. Pero agora, pasada a pandemia, vemos que non só as cousas non melloran, senón que empeoran e bastante. Por exemplo, como decía, en Rianxo, dun total de 8 facultativos, só están traballando 4. En Boiro, dun total de 12, hai 3 prazas sin cubrir. En Ribeira, dun total de 14 prazas de facultativos, hai 6 sin cubrir. E na Pobra, hai unha sin cubrir. Por esta razón, o Bloque Nacionalista Galego volverá a levar ao Parlamento Galego novas iniciativas para exixirlle á Xunta o cumprimento dos acordos xa aprobados en sede parlamentaria e se cubran o 100% as vacantes de persoal sanitario e as baixas médicas e vacacións do persoal médico do Barbanza, para así evitar a sobrecarga que se dá, segundo eles, na atención primaria nesta comarca. Neste momento, a Consellería de Sanidade fixo público que ten unha previsión de traer 6 novos médicos para médicos ou médicas para esta comarca, serían 2 para Rianxo, 2 para Ribeira, 1 para Boiro e 1 para a Pobra, e démonos conta que se en este momento no total da comarca faltan 14 facultativos, 6, dende logo, non cubrirían as necesidades sanitarias desta comarca. Tamén piden que se reabran a maior urxencia posible os consultorios médicos de Cabo de Cruz e Taragoña, pechados dende a pandemia, e a ampliación do actual horario do PAC de Rianxo. Polas tardes, cada vez que hai unha urxencia, o persoal deixa desatendido, evidentemente vai a urxencia, deixa desatendido todo o cupo que ten, todas as consultas diarias que están no horario de tarde, quedan desatendidas, ás veces por unhas horas e outras veces xa directamente se suprime esa consulta. Solucionaríase ampliando ese punto de atención continuada e a branguera tamén o que é as tardes de Rianxo. Os nacionalistas poñen tamén no centro das súas críticas os problemas que se dan na asistencia pediátrica, un dos servizos nos que se evidencia unha maior merma de recursos, sendo un claro exemplo desta situación o que se vive na Pobra do Caramiñal e Rianxo.